Señoras e señores, aquí estamos los cegos que vimos de lujo e vimos todos xuntos porque solos non damos visto. Entón a cousa está en que se cheguen aquí porque é que non temos aparatos de profusión destes que son tan maravillosos e valen para escoitar ao outro lado do Miño. Pero tedes que vir un pouco pa aquí, se non acabamos esgorxados de todo. Entón imos facer o repertorio que facían os cegos antes cando nós éramos un pouco novos e co permiso da Guardia Civil, que vexo que só hai un número, que xa podía haber dous, ou hai a crise tamén lles ven a eles, carallo, madre ale. Entonces vamos a botar o maneo de Fontenla, que é unha peza maravillosa, e despois xa vos iremos contando máis cousas. Moitas gracias, hasta ahora mismo. Que ben baila, o da chaquetiña longa, aínda bailaba mellor, se a tivera redonda, se a tivera redonda, ai elelo, ai la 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 la. Púxenme a contar estrelas coa puntiña da navalla, empecé a medianoite e acabei de madrugada, e acabei de madrugada, ai elelo, ai la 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 la. Dolores miña, Dolores, Dolores miña rapaza, os suspiros de Dolores na miña vida me pasan, na miña vida me pasan, ai elelo, ai la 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 la. A ver, quen me axuda? Vamos a ver. Entonces, a ti vouche regalar unha casa que nestes tempos que corren, pero unha casiña xa vale de algo, vale? Ti tomas aí. Eu voume poñer aquí, entón estiro a capa, tú, a ver, vamos a ver, a ver, ti, xustamente ti. Ti, mira, vas facer un traballo super especializado, que é o manter a capa pola puntiña. Vale? Ten moito cuidado que é moi difícil. Pasa pa lá, estira, estira pa lá. Tú ahora tes que pasar por aquí atrás, por atrás e volver por aí. E enséñalles a casa a esa xente. Sí, pero ponte aquí, non che dou toda a finca, ou que pensas? Pasa pa aquí, pa unha esquina, hombre. Agáchate, que non te quero ver. Aí. Aí, pero terma ben da casa, home, non ves que se fu... E ti estira, muller! Mira a casa volandeira ten este. Pasa pa aquí, ó. A ti voute despedir, eh. Que falla o terreno. A ver, quen sabe conducir un tractor? A ver, ó. Un de tractores, ó. Ti. Vamos a ver, colle aí un home que ten unha vaca ou un boi. Íchelo. Pasa pa aquí. Tú pasa pa aquí, coño. Pasa pa aquí. Tú ponte ahora detrás da casa. Pero en posición de salida, home. Ponte aquí na casa, dentro. Ahora sal dar unha volta por aí co boi. Aí, e ahora volve. É que outro día, oíche, sí, ve, parece fácil, pero outro día díxenlle un vai co boi. E foi, e dixen, volve, e volveu marcha atrás. <laughs> Colle aí. A ver, outro. Ven ti. No, ti, a do can, a que tes o can colgado. Ven pa aquí. Sí, muller. Ven aquí que é maravilloso esto, muller. Mira, colles o que hai, o que queda alí. O que queda alí e gárdao ben e ponte detrás, que non cho vexa ninguén, eh. Viches un. Garda o coño! Garda! Ah, sí, gárdao, gárdalo ben. Bueno, ahora faime falta a zanfona. No, claro, sí. Que me trae a zanfona? Que me trae a zanfona? Ten cuidado co cable, eh. Bueno, pois vamos. Ahora, eu o que vou facer é cantar e vós escoitade o que eu canto e en función do que eu cante movedes o tervello que faga falta mover. A casa non se move. Indo eu onte pra feira como sempre acostumbraba. Ai, ni, na, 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 ni, no. Ai, ni, na, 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 na. Pero quen te mandou volver, ó? Vamos a ver, tú tes que volver cando eu cante, volvín a casa, volves, e se non vaste por aí. Saltas o valao, chegas pa lá, que aínda están as nogais pa lá. A casa afonda, me cago na luna, pero que non hai espíritu en la juventud. Indo eu onte pra feira como sempre acostumbraba. Ai, ni, na, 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 ni, na, ai. Bueno, vamos a ver, tú xa está fora, despedido. Despedido, fora. Veña. Outro máis. Outro máis. Ven ti. Ven, ven ti. Ti pasa. Fora despedido. Tamén, fora de aí. Vente pa cá. Non queres vir ti? Cago na luna, é que aquí non hai traballadores de... Vente ti, muller. Vente ti que tes unha cara de conducir bois maravillosa. Vente. Sí. A ver, veña, pa atrás aí. Veña. Ti, a casa. E a ti voute despedir, eh. Vamos. Pero métete dentro da casa, muller. Correcto. Eso é. Correcto, estamos. Correcto. Indo eu onte pra feira como sempre acostumbraba. Ai, ni, na, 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 ni, no. Ai, ni, na, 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 na. Moi ben, eh. Carallo non volve, eh. Vamos! Iba a vender un pois e esqueceuse maguillada. Ai, ni, na, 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 ni, no. Ai, ni, na, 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 na. E ahora o tan esperado por toda a xente. Volvín á casa por ela, topei a porta pechada. Ai, ni, na, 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 ni, no. Ai, ni, na, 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 na. Entón o que vai co boi dille a muller que está na casa. Ábreme a porta María, ábreme a porta malvada. Ai, ni, na, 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 ni, no. Ai, ni, na, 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 na. Entón a muller que era moi diplomática, moi políticamente correcta, respóndelle desde dentro da casa. Como che hei de abrir a porta si estou facendo a colada? Ai, ni, na, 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 ni, no. Ai, ni, na, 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 na. A colada que ti fas é estar co cura na cama. Ai, pero sacou o cura e atontouse. Saca pa arriba o cura. Claro. Claro, non entendeu, dice. A colada que ti estás é estar co cura na cama, non o entendeu. Me cago en San Juan do Campo. Baixa pa aí, vamos facer xa a última oportunidade. A colada que ti fas é estar co... No, aínda non o sabemos. Tú, que aínda non o sabemos. Ora, cando o seipamos, arrancas con el que levite hasta o ceo. Se vai. A colada que ti fas é estar co cura na cama. Ai, ni, na, na, ni, no, ni, no. Ai, ni, no, na,. Xa está. Bueno. Sí. Vale, moitas gracias. Moitas gracias. Que Dios vos conserve a vista. Moi ben, sí, bravo, bravo. Sí. Opa, arriba. Este foi un crimen que houbo alá polos primeiros anos do século XX, alá cerca de Lugo, alá en Piujos, un home que matou alí a unha carretada deles. E por non sacar o nome del, dixeron que fora o demo. Manda carajo. Era rico o home. Entón... Bueno, eu cando pare de cantar, que ando medio afónico, cantades vos, porque é fácil. Entón di: En el pueblo de Piujos, provincia del Camagüey, había un pobre labriego traballador como un buey. Tiña este pobre home catro fillos máis ou menos, entre os cales contaban dúas nenas e dous. Sí, pero vamos a ver, ou cantades ou non, eh? Tiña este pobre home catro fillos máis ou menos, entre os cales contaban dúas nenas e dous. E ca voz ben posta, eh? A forza de sacrificios consiguieron axontar unos cientos de reales para ir a branear. Pero unha noite choviosa, unha noite del invierno, apareceu en Piujos el demonio del E trajía aquel malvado un revólver nel bolsillo, en la nariz unos lentes y en los dientes un co. Y además también trajía aquel demo condanado en el lombo una cospeta y a la cintura un arado. Y aproveitando las sombras que en aquela noite había, se colou pola ventana do labrego Jeremías. Lo primero que atopou foi un jato grande y negro y dun tajo que le dio tras, le hizo un siete en el pelle. Jo, non, tamén dedicarse a eso, non? El jato al verse ferido empezou a miañar. Sí, va, no, para. O sea, eu teño un jato aquí. Teño aquí o coitelo, fágolle así, o gato dice: miau. El gato al verse ferido empezou a miañar. Evidentemente con signos de histeria no seu corpo. Y las pobres criaturas tiveron que despertar al ver los berros que daban aqueles nenos chorando. Outro día, oi, sí, outro día nun pueblo dixen esto e dixo a xente: miau. Aquel malvado ladrón todos los fue desollando. E meteuse na cociña e comeuse 10 chourizos, 12 nabos, un repolo e unha lata de sar. E logo se dirixiu a la habitación del dono. Y a la mujer intentou agarrarla por el. Oiche, hai opinións pa todo, eh? Pero ay, qué gran sorpresa se llevó aquel ladrón, porque la mujer tenía el pelito al garzón. A las 3 de la mañana la civil llama a la puerta, agarran ao ladrón e lle poñen por condena do 23 de decembro, día de Nochebuena. Y tanto tiempo metido naquel alto tenebroso, aquel malvado morreu tísico e tuberculoso. A tomar un viño volvemos despois, veña. Yo, veña. Este romance trata dun home que ve a unha muller e el pensa que por ser rico pode levar a muller a donde queira. E a muller con toda a elegancia do mundo dícelle:. Quieto, chaval. Que aquí estou eu pa decidir a donde vou e a donde non vou. Estando na miña porta a la raiada do sole, vira un cabaleiro, ai meu amor, nun cabaliño andador. Preguntou se era casada, eu díxenlle sí señore. Preguntárame con quen, ai meu amor, e eu díxenlle cun pastore. Vente comigo casada e deixa o pobre pastore. Comeremos, beberemos, ai meu amor, faremos vida de amore. Vaite con Dios, cabaleiro, que eu non quero teu amore, nin os teus castelos fortes, ai meu amor, con ventanas arredores. Que se ti es un cabaleiro. Teño un amor arrieiro, arrieiro é meu amor, leva sal e leva viño, e leva cartas de amor, e leva cartas de amor, e leva cartas de amor, teño un amor arrieiro, arrieiro é o meu amor. Moitas gracias.